Hola, eu son Laura e hoxe vou explicar un pouco a miña autopsia tecnolóxica. Imos comezar quitando a parte superior e máis este botonciños de aquí. Ben, pois xa temos quitada o que vai ser a nosa placa electrónica e agora imos quitar os botóns e todo o demais. Quitamos todas as tuercas e imos a pasar a enseñar a nosa placa. He de dicir que este aparato non funciona, pero sérvenos moi ben para facer a autopsia. Empezarei, como xa dixen, ca placa, pero temos un par de cousiñas máis aí por enseñar. Temos en primeiro lugar estes botonciños de aquí, que son os que anteriormente lle quitamos o capuchón ou o botón. Estes chamanse potenciómetros ou resistencias variables, que nos sirven para modificar ao noso gusto. Logo, temos estes cuadradiños negros, que serían os integrados. Logo, teríamos estes cilindriños aquí pequenos, que serían os condensadores. Teríamos tamén unha cousinha moi moi pequeniña, que sería esa de aí, que espero que se vexa ben, que serían as resistencias. E outros moito máis pequeniños, que serían os diodos. Logo, unha variante serían estos, que a min recórdame moito a un semáforo, que serían os diodos, pero son diodos LED. E finalmente teríamos os conectores e o interruptor. Unha vez rematamos ca placa, imos pasar ao resto, que xa nos quedan pouquinhas cousas moi sinxelas. En primeiro lugar, temos o altavoz, por donde sai o sonido, que sería o propio altavoz onde se amplifica. Logo teríamos aquí unha pequena plaquiña que sería a de alimentación. Aínda que tamén, como vedes aí, utiliza pilas ou alimentador. Que o noso alimentador sería, por exemplo, este de aquí. Bueno. Só quedaría falar do que verse na estrutura de fora, que está feita de madeira. E agora xa, por último, vou a explicar dunha maneira moi sinxela como é o sistema e como funciona. Comezaríamos primeiro desde a corrente da nosa casa, que é unha corrente normalmente de 220 voltios, que é unha corrente alterna, que pasaría polo alimentador e transformaríase nunha de 12 voltios continua. Esta corrente chegaría ao noso previo, que collería o sonido baixo do que pode ser, por exemplo, unha guitarra para amplificar o sonido, e amplificaríao a un nivel máis superior. Logo chegaría ao amplificador como tal e amplificaría moito máis o sonido. Unha vez que o son xa está totalmente amplificado, continuaría ao receptor e donde o son saldría pois polo altavoz. Bueno, pois hasta aquí sería a miña autopsia tecnolóxica. Xa visteis que era moi moi sinxela e espero que vos sirva a todos de axuda.